Como puede verse, tenga palabra Marcos Llorente. Bueno, supoño que ao longo da miña exposición se producirán algúns solapamentos cos colegas, digamos, que falaron anteriormente. En fin, creo que é un pouco inevitable, pido disculpas preventivas. Bueno, moi boa tarde a todas e a todos. Gracias ao Consello da Cultura Galega por este convite e, en particular, a Xosé López, coordinador das xornadas, e María Xosé Agra pola súa presentación. Durante a miña exposición, analizarei a evolución recente do sector cultural en Galicia e indicarei algunhas das que considero son as súas características esenciais. Trasladarei algunhas propostas para facilitar o tránsito a un cambio de modelo cultural, a un modelo máis, ao meu xuicio, máis viable e máis sustentable. E se temos tempo, falarei de algúns proxectos nos que participo e que, ao meu xuicio, van en liña con ese cambio de modelo que, repito, para min é inexorable e que máis nos vale estar preparados. O primeiro que quero dicir é que ao longo das últimas décadas o sector cultural, e Alfonso, perdona porque hable de sector cultural e non de sistema, o sector cultural medrou de forma ininterrumpida ao longo das últimas décadas, sexa en emprego, en empresas ou en facturación. Se queremos ver, estou falando de Galicia, se queremos, pero por suposto do contexto español e europeo, ¿no? Se queremos ver algunha das principais cifras do sector, algúns dos últimos datos dos que dispomos, temos aquí a súa dimensión, 24.300 empregos, 5.825 empresas, 2.715 millóns de euros de facturación. Non dispuña do dato desagregado, digamos, da conta satélite para Galicia, do porcentaxe do PIB, pero no caso de España o sector cultural representa un 2,5%. Por lo tanto, o sector cultural ten un peso notable na economía galega, ademais de exercer un efecto arrastre sobre outros sectores como turismo, hostelería, agroalimentario, novas tecnoloxías e un impacto indirecto en algúns territorios anexos, sobre todo nas industrias creativas, no textil e a moda, na publicidade, no diseño e na arquitectura. Con frecuencia xurden ideas na cultura que despois se trasladan, digamos, fecundan outros ámbitos, permitindo a eses outros ámbitos, estas industrias creativas, ser máis innovadores e máis competitivos. Sin embargo, en datas recentes, vemos como o sector atravesa por unha dobre crise. Son consciente de que aquí arriba pon a tripla crise, despois desvelarei un pouco este misterio. A doble crise fundamental que por unha parte ten que ver ca revolución digital, que é un elemento que saben desde bastante atrás e que supón, digamos, implica descarga masiva e de balde de contidos na rede, co impacto subsiguiente na industria fonográfica e do cinema. Aquí habría que matizar porque, obviamente, esa revolución digital tamén creou as condicións de oportunidade para novos xeitos de facer cultura, distribuíla, consumíla, financiala, participar, etcétera. Estamos falando un pouco do que se ven denominar cultura colaborativa, ¿no? E a segunda crise, que é a máis evidente e máis recente, que a crise económica e que implicou, obviamente, reducción dos orzamentos públicos en cultura, contracción das partidas que as empresas destinaban a patrocinios culturais e disminución dos consumos culturais da poboación. Podemos ver algúns datos rapidamente da evolución recente do sector cultural en Galicia. Comezamos co financiamento do gasto público en cultura da Xunta de Galicia. Como podemos ver, en 2008 o gasto liquidado en cultura andaba por 147 millóns de euros, en 2014 por 61 millóns de euros. Estamos falando, por tanto, dunha reducción de 86 millóns de euros ano dedicados á cultura. Mentre os orzamentos xerais da Xunta disminuíron neste período 2008-2014 nun 12%, estes son datos de aquí, do Observatorio da Cultura Galega, do propio Consello da Cultura Galega, no caso de cultura decreceron un 58%, 12 frente a 58%. Se falamos das administracións locais, de diputacións e concellos de menos de 5.000, de máis de 5.000 habitantes, veremos, bueno, por tomar o mesmo intervalo que antes, partindo de 2008, non do pico de 2009, vemos como houve un descenso
de 64 millóns de euros anuais e isto representa un 31,6% de caída entre 2008 e 2012. Agora podemos ver os consumos culturais da poboación. Pero creo que temos un gráfico un pouco errado. Bueno, temos a mesma gráfica para antes e para despois. Fíense de min, direilles que en 2008 o consumo per cápita, consumo cultural per cápita era de 299,6 euros e en 2013 era de 220,8 euros. Eso supón que o consumo cultural da cidadanía, do común da poboación, descendeu un 26,3% neste período, pasando dun agregado de 827 millóns de euros de gasto en cultura a 603 millóns de euros. Por lo tanto, 224 millóns de euros menos o ano para a cultura. Cabe aquí, digamos, establecer algunha clase de matiz ou algunha información complementaria. Por unha parte, cando falamos de consumos culturais, parece que nos ven inmediatamente a mente asistencia a espectáculos de teatro, de música, etc. Ben, o que recollen as estadísticas incorpora tamén o gasto en equipamentos audiovisuais e informáticos. E en Galicia ese gasto é a metade destes 220 euros que estábamos gastando de media en 2013, penso que era, non? Por outra parte, o consumo cultural en Galicia é históricamente inferior á media española, de feito, en 2013 era un 16% inferior. E fundamentalmente, onde é sensiblemente menor que na media española, é justamente na asistencia a espectáculos. E ainda por riba, de 2007 a 2013, vemos como os consumos culturais en asistencia a espectáculos en Galicia decrecen nun 47%, casi a mitade, mentras que na media española nun tercio. Ben, se queremos falar... A ver, perdón un segundo. No, isto estou anticipando. Se queremos falar dos patrocinios privados de empresas, eu non di localizado datos agregados para o conxunto de Galicia. Iso sí, sabemos que en 2007 a Fundación Caixa Galicia destinaba a cultura 26 millóns de euros e a obra social de Caixa Nova 19,6 millóns de euros. Polo tanto, entre ambas roldaban os 46 millóns de euros, que é unha inxección económica para o sistema cultural que agora desapareceu. Temos algún exemplo ilustrativo, por exemplo, na estrutura de financiamento do Museo Marco de Vigo. Se se fixan na liña laranxa, é o que aportaba Caixa Nova, posteriormente Nova Caixa Galicia, e que pasou primeiro de 500.000 euros a 380.000 aproximadamente, estancouse en 300.000 e xa contra o final da crise económica, cando as caixas estaban desaparecendo, obviamente, pasou a 0 euros. Pois imagínese o impacto que eso supón para unha institución deste tipo e a imaginación que ya hai que votar a dirección do centro, os responsables de exposicións, para mantelo vivo cando decaen un recurso tan esencial. Ben, recapitulando, teríamos 150 millóns de euros menos de gasto cultural do sector público, 224 millóns de euros menos de gastos culturais da poboación, 46 millóns de euros menos de gasto cultural das antigas caixas de aforros, en total 420 millóns de euros menos, estamos falando de 2008, 2007 aproximadamente, no sistema cultural galego desde que comezou a crise económica. Evidentemente, isto ten que ter unha traslación ao emprego, como veremos no seguinte gráfico. Entre 2009 e 2013 hai unha reducción de 9.600 postos de traballo, que é un 28,3% do emprego que desaparece. En honor á verdade, hai que dicir que as últimas estatísticas de 2014 están a falar dun notable repunte na creación de emprego. Desde logo, desconhecemos absolutamente o porqué dese fenómeno e, ao mesmo tempo, que características ten ese novo emprego que se está xerando, onde aquí intuímos, digamos, en termos máis cualitativos, intuímos por onde van os tiros, non? Pero quizás no ámbito da creación de empresas podamos ter unha pista. O número de empresas mantívose curiosamente constante durante este período ou medrou lixeiramente. E por qué? Porque, non sei se poden ver, porque as que medraron foron as empresas sin apenas asalariados, ou entre cero asalariados, polo tanto, autoemprego, de 0 a 5 asalariados. Se nos fixamos nas empresas de maior dimensión, de 6 asalariados, ata 999 asalariados, o que vemos é que desapareceron un 20% desas empresas. Polo tanto, digamos, non, ainda non, polo tanto, bueno, debemos decir previamente que
A atomización empresarial é unha característica esencial do sector cultural. Cerca do 95% das empresas teñen entre 0 e 5 asalariados. E como consecuencia da crise, o que se produciu foi un acentuarse esta tendencia a atomización empresarial e, xa digo, basicamente, xerar autoemprego. Non teño a táboa aquí, pero me gustaría decir simplemente que outra das características das nosas empresas culturais é a escasísima proxección en mercados exteriores, a escasísima proxección exterior que teñen. E chámame poderosamente a atención o dato de que en 2013 as nosas empresas, en total, as empresas culturais galegas exportaron por un valor de 4 millóns de euros. 4 millóns de euros o conxunto as 5.800 e pico empresas culturais que temos en Galicia. Por lo tanto, aí temos unha debilidade que cumpriría a tallar de algún xeito. En definitiva, visto este panorama e os efectos da crise económica, a miña hipótese é que estamos diante dun proceso de reconversión industrial, reconversión sectorial encuberta e dun cambio de modelo. Eu cito aquí un exemplo dos auditorios, os bares, das administracións públicas como cliente único a autoxestión. Bueno, indicaban algún artigo, nun artigo que publiquei hai pouco, o seguinte exemplo tamén ilustrativo, que era que unha compañía de teatro fai 6 anos iba aos teatros municipais, a administración pública, neste caso os concellos, lle pagaban un caché, realizaba o seu espectáculo e aí remataba a relación. Fai como 4 anos, isto mudou, e os concellos o que facían basicamente é, digamos, proporcionarlle o traballo dos técnicos municipais no teatro, axudarlle na difusión da actividade vía cartelería, financiar a cartelería, e entregarlles o recadado na billeteira. Limitábase a isto, xa non había cachés fixos. Hai 2 anos, isto deu unha nova volta, e últimamente moitos concellos descobran as compañías de teatro polo aluguer do espacio. Entón, isto obviamente implica todo un cambio nas formas de facer cultura, un cambio nas estrategias que os pequenos axentes culturais pois teñen que implementar, un cambio nas formas de facer. Do mesmo xeito, se produciu unha especie de traslación da programación cultural dos grandes auditorios, ou pequenos ou medianos auditorios municipais, a os bares. É dicir, hai moitos grupos de música que, dada a imposibilidade de entrar dentro da oferta cultural pública, se foron trasladando aos bares. De feito, tamén, bueno, isto sería curioso de ver, houve unha especie de inflación de programación cultural nos bares, unha especie de competencia entre eles para ver quen programaba máis, que eu penso que esa pequenísima burbulla, bueno, pues xa se pinchou e xa de tal. Pero, bueno, en todo caso, era arredor dos espectáculos de pequeno formato, ¿no? Ben, decíamos que era unha triple crise, pero por agora só mencionei revolución digital por unha parte e crise económica por outro. O terceiro elemento, o meu xuicio, que habería que ter en conta e que, digamos, específico de Galicia, é a ausencia entre nós dunha política cultural digna de tal nome. A ausencia histórica dunha política cultural digna de tal nome. Que entendo eu por unha política cultural digna de tal nome? Entendo unha política que parta dun diagnóstico realista, cuns objetivos explícitos e factibles, cunha dotación orzamentaria estable, con medidas ben articuladas e coherentes entre sí, con indicadores de avaliación claros e que, en definitiva, responda a un diseño racional e non a suma de ocurrencias ou intereses dos responsables de turno. Quero dicir, que sexa metodolóxicamente rigoroso, que a política cultural sexa metodolóxicamente rigorosa. E para min hai 5 grandes síntomas do porqué aquí non chegou a fraguar unha política cultural autonómica. O primeiro deses síntomas sería o predominio dos gastos de capital sobre os gastos correntes na Xunta de Galicia. Se analizamos na última década cal é a proporción, como se distribúe o gasto liquidado en cultura da Xunta, vemos que un 70% de media na última década se empregou en gastos de capital e un 30% en gastos correntes. Dito de forma moi burda, diríamos que se gastou o doble en ladrillo que en programacións e actividades culturais ou en pagar a equipos de profesionais capacitados que pudesen implementálos. Isto é curioso, porque eu decía, xa digo, en algún artigo, que isto era un feito diferencial galego, un feito diferencial das políticas culturais en Galicia. É dicir, se analizamos o que pasou durante o mesmo período no País Vasco, en Cataluña,
en Madrid, ou sea, en comunidades autónomas que nos poden servir dentro de España, que nos poden servir máis ou menos de referente dun bo traballo en cultura, ás veces, vemos que ali roldaba o 16% de gastos de capital e 84% de gastos correntes, ou sea, absolutamente o contrario. Bueno, a mí me parece que é un síntoma de que cando non hai proxecto cultural e non se sabe exactamente que se quere facer, fanse casas da cultura ou fanse grandes fastos, non? O sea, se lle dá traballo ás constructoras. Entón, para min este é un dos síntomas. Outro dos síntomas sería, bueno, a inexistencia, até hai casi nada, até hai menos dun ano, dun programa de formación superior e xestión cultural en Galicia. É verdade que hai programas de formación superior sectorial, non disciplinares, non? No terreo dos museos, algún sobre servicios culturais, pero específico, digamos, para traballar metodoloxías para a elaboración, digamos, de proxectos culturais, non había ningún entre as tres universidades, o cual era bastante chamativo. Tamén, por suposto, que durante todos estes anos de democracia ou de autonomía non fósemos capaces de elaborar un plan estratégico en cultura. Temos algúns plans, bueno, houve un plan estratégico nas artes escénicas que non se chegou a executar e que eu creo que era exemplar, digamos, na súa metodoloxía, en como se elaborou, desafortunadamente non se chegou a implementar. Había un libro branco do audiovisual, bueno, que son, digamos, iniciativas loables. En todo caso, non houve un documento marco xeral para a cultura en Galicia. Outro elemento sería o escaso aproveitamento dos fondos europeos. Eu, digamos, nun posgrau que estamos levando na Universidade de Santiago, o compañero Sergio Lago e eu, viña unha compañeira de Portugal, unha profesora, Susana Márquez, e nos explicou, nos puxo uns gráficos con o aproveitamento dos fondos europeos en cultura de Asturias, Castela e León, Portugal, penso que tamén había algún gráfico. Bueno, a nosa presencia no programa, non digo agora Europa Creativa, no inmediatamente anterior, no programa Cultura da Unión Europea, foi insignificante, nin como, digamos, cabezas de lista, nin como socios que nos, digamos, que nos xuntamos, digamos, alguna iniciativa foránea. Apenas participaba Galicia, como se estuveramos en disposición de perder a posibilidade de cofinanciar, de perder recursos, de perder cartos, non? A mí me parece que isto é preocupante, non? E despois esta xa é unha cuestión moi particular miña. Non entendo como en Galicia non temos unhas estrategias culturais específicas para o rural. Dada a especificidade que temos sociodemográfica, digamos, de poboación dispersa, de poboación envellecida, como non temos unha estrategia propia, unhas metodoloxías testadas, traballadas, contrastadas e afinadas, de tal forma que nos poidamos ir fora os xestores culturais a presumir dun traballo ben feito, a levar a iniciativa a exportar o noso modelo de traballar a cultura no rural. Non temos nada parecido, non? Bueno, antes de indicar, tiña pensado indicar aquí algunhas boas prácticas, digamos, por decir algo, empezar a decir cousas positivas, algunhas boas prácticas e moi boas iniciativas culturais que houve dentro das administracións públicas. A ver, prefiro non citalos, digamos, porque non teño demasiado tempo e a veces porque non sabes se hasta os podería perxudicar, non? Pero o que quero dicir é que sí que houve exemplos destacables e boas prácticas destacables, pero son iniciativas soltas ou discontinuas, e son fruto do voluntarismo, a veces de individuos, a veces de pequenos colectivos que teñen certa visión estratégica, pero a miña hipótese que non chegaron a fraguar en Galicia nun corpus de acción a escala autonómica que asentase unha política cultural pensada desde por e para Galicia. Por iso entendo, aquí escasean os espacios de encontro entre os profesionais da xestión cultural, sexa para formarnos, sexa para o intercambio de ideas e experiencias, para a cooperación, que sería tan necesaria a cultura da cooperación, de cooperar entre diferentes entidades culturais. E por eso eu digo que apenas dispomos de metodoloxías propias de traballo que estén asentadas nas características culturais e sociodemográficas do país, máis ben o que facemos é importar modelos alleos que normalmente non se axustan a nosa realidade social. E por eso digo, eu penso que nos miramos con certa frustración e con certa sana envexa, cada dous por tres nos miramos deformados no espello catalán, a veces, o que nos gustaría parecernos, a veces, en algunhas iniciativas, ao espello portugués tamén. É dicir, isto forma parte da frustración como profesionais deste ámbito, que non exista nada disto. Ben, algunhas características dos... 10 minutos. Bueno, algunhas das características... Ah, bueno, faltábame por indicar isto, penso...
Sí, decía, bueno, por lo tanto, para os profesionales da xestión cultural un pouco que nos queda. Xa están lendo aí, obviamente estou falando da imensa maioría dos profesionales da xestión cultural que traballamos no ámbito privado ou social, non estou falando daquela parte do mercado laboral da cultura que ou ben son funcionarios ou ben son traballadores de grandes consorcios mediático-culturais, digamos, que isto xa queda un pouco lonxe de Galicia, non? Pero, digamos, para a maioría de nós, o que nos queda logo desta triple crise, desta falta de ideas, de falta de proxecto cultural en Galicia, do impacto da crise económica, e tamén dos efectos negativos da revolución digital, autoemprego en precario, digo, a cultura colaborativa, por fortuna, que é algo que está medrando, pero que todavía ten un problema evidente de monetización, non? De como isto como se converte nun modelo de negocio gracias ao cal podamos subsistir, e tamén, afortunadamente, digamos, en iniciativas de economía social están medrando bastante o número de cooperativas culturais, porque ás veces se concibe que para boa parte dos traballadores na cultura, os valores da economía social, os valores da participación, digamos, do goberno, da xestión mancomunada que hai nas cooperativas, coinciden máis que normalmente nas cooperativas prima realización persoal normalmente sobre o afán de lucro, non? Coinciden máis cos valores de boa parte dos axentes culturais. E digo aí, ou se non optamos por nada disto, pois se non emigremos, mudemos de sector, vayamos ao desemprego, a economía sumerxida que, como saben, moi abundante no ámbito cultural. Grandes características do sector cultural. Bueno, a atomización que acabamos de mencionar, dependencia das administracións públicas, creo que aí discrepamos un pouco, Alfonso, e eu, bueno, non sei, por lo menos no caso galego me parece que foi así e que, bueno, de algún modo, non sei se respondía ao modelo continental europeo, probablemente se xa unha variante moi, moi, digamos, que non encaixa aí, non? Bueno, por suposto, emprego precario e temporal. Debo decir que en 2010 fixemos, ou 2009, fixemos un estudio sobre a situación do sistema cultural galego e naquel estudio unha das conclusións era a enorme temporalidade do emprego que había en Galicia. Vamos a ver, que hai en xeral no sector cultural, pero especificamente en Galicia. Tiñamos un dato de 2007 onde se decía que o 47% dos contratos de traballo en Galicia eran contratos temporais, frente a un 26% en España, quero dicir, 20 puntos de diferencia de temporalidade no emprego, non? Por suposto, difícil acceso a financiamento, que é un clásico na cultura, que a Unión Europea está intentando poñerlle coto a isto e que ten que ver co que na cultura traballamos con intangibles e a nosa demanda é imprevisible e por iso, normalmente, os analistas de riscos dos bancos teñen aversión aos proxectos culturais. Xa digo que a Unión Europea está intentando traballar nese sentido, formando os analistas de riscos dos bancos, non? Digo a profesionalidade como reto tamén no punto 5, porque, aínda que a formación media dos traballadores do ámbito cultural é máis elevada que na media da economía, sin embargo, vamos a ver, se adolece dunha certa formación, digamos, en xestión económico ou empresarial que permita dotarse de estrategias. Isto que permita defender o noso traballo no mercado. Isto non o digo eu, o di a Utrecht School of Arts nun estudo que a Unión Europea encargou e que dicía que era o segundo factor de debilidade das industrias culturais en Europa era a escasa formación empresarial dos seus traballadores. Non lles digo nada novo, se digo que o sector cultural está baseado na innovación, na creatividade e no conhecemento e que, polo tanto, está ocupando a día de hoxe e seguirá ocupando un papel central na xeración de valor nas nosas sociedades, sobre todo en sociedades cada vez máis sociedades do conhecemento, e estes dous elementos que mencionei antes, escasa proxección exterior e a anomalía dos gastos de capital nas administracións públicas galegas, non? Ben, que facer? Que facer ante toda esta crise, ante todo este cambio de modelo e a vida conta de cales son as características esenciais do sector cultural? Ben, dividín fundamentalmente en dous, digamos, que responsabilidade teñen as administracións públicas e cales temos os axentes culturais, non? A mí me parece que a responsabilidade da administración pública primordial tería sido, no seu momento, anticiparse a todo este cambio profundo que se está producindo no modelo de cultura e favorecer que os axentes culturais nos podamos adaptar a ese novo modelo, digamos que ese novo modelo poida ser o máis viable posible. E ao mesmo tempo, facer o que fixeron na industria. Se estamos atendendo a unha reconversión industrial, garantir que a aterraxe sexa o máis suave posible, que sexa o menos traumática posible. Entón, para iso, bueno, aquí hai un listado de propostas que, en fin, eu creo que nesta primeira diapositiva estou falando de mercados da cultura, fundamentalmente,
creo que habería que estimular desde as administracións públicas a cooperación entre empresas e profesionais do sector para gañar en dimensión. Non lo está pedindo a Unión Europea e en Galicia é moito máis acentuado. Habría que mediar con entidades financeiras para concesión de préstamos, habría que favorecer o investimento privado en cultura mediante seccións fiscais, propiciar a colaboración comercial entre empresas culturais e de outros sectores, é dicir, que os artistas se consideren profesionais da creatividade e que podan prestar os seus servicios a outras empresas ou colaborar, digamos, intersectorialmente, non? Proteger os artistas cun novo réxime laboral e marco de cotización, bueno, estou pensando no modelo francés, non? E potenciar a conexión con axentes e operadores internacionais, dada as dificultades que vimos que teñen as nosas empresas a este respecto. Aquí habería, digamos, dividir esta diapositiva en dúas partes. A primeira, estou falando da administración pública como programador cultural, non? E penso que unha vez que pasou esta orxía inmobiliaria das casas da cultura e dos grandes centros culturais, habría que racionalizar esa rede de equipamentos e xerarquizar territorialmente os seus usos e programacións. Penso que habría que rematar dunha vez coa gratuidade xeralizada na oferta cultural pública. O único que fai é desvalorizar os bens e servicios culturais, que a cidadanía non lle conceda maior valor. A administración pública debe ser exemplar nisto e debe ser educadora. Eu penso que debe abandonar paulatinamente o terreo da programación comercial. Para mí non ten sentido que un concello estea pagando un caché totalmente desmesurado a un artista de canción ligera española competindo co concello do lado que trae a outro. Quero dicir, hai empresas privadas que poden facer iso perfectamente e se teñen perdas é un risco empresarial, non? Pero non penso que os fondos públicos deban ir a iso, non? E por suposto, pechar o grifo do gasto en ladrillo e concentrarse na elaboración de plans e programas culturais participados pola cidadanía e os axentes da cultura. E por último, pero non menos importante, para min é o máis importante, desde a administración pública se debe traballar en educar culturalmente, debe haber un ambicioso programa de formación, deben traballar a canteira, no, con mix, educa, cultura, educación, eu penso que ese traballar a canteira é a misión principal da administración pública. A verdad que xa non podo seguir. ¿Verdad que son todos seguidos? 5 minutos. 5 minutos, muy bien. Pues, sí, sí. En cuanto a los agentes culturales, no solamente tenemos una responsabilidad, tenemos que mudar cara a un cambio, digamos, de modelo de negocio, cara a un nuevo. Y yo pienso que alguna de nuestras responsabilidades es, digamos, hacer un mayor esfuerzo en el achegamento a los públicos y a las comunidades. Procurar unha maior diversificación de ingresos unha vez que a administración pública non é, digamos, ese grifo se está cortando, reducindo a dependencia das administracións e ofertando servicios creativos para o mercado, comentaba agora, unha plena instalación e uso das novas tecnoloxías vai ser inexorable, unha maior énfase no traballo cooperativo e unha maior formación profesional empresarial. Ben, teño algúns proxectos, basicamente, porque desde o Consello me pediron, bueno, pois ti que traballaches nalgúns que, por favor, se nos podes indicar, e escollín tres que me parece que van en liña co que creo que vai ser o novo modelo da cultura en Galicia e casi no ámbito europeo. Vou simplemente mencionalos, sería o primeiro deles é un encontro internacional de economía e cultura que organizamos na Cidade da Cultura, que financiou a Fundación Cidade da Cultura de Galicia, e que basicamente buscaba propiciar, xerar espacios de encontro e de coñecemento mutuo e de colaboración entre o tecido empresarial e os axentes culturais, dous mundos que viviron de costas e que probablemente poderían gañar moito, podría haber uns beneficios mutuos moi intensos si pasan a establecer, xa digo, algún tipo de colaboración. Por exemplo, para as empresas podría ser moi interesante no sentido de inxectar creatividade nos seus procesos e de cara aos artistas, obviamente, para poder diversificar os seus ingresos. Isto está en sintonía con algo que se leva facendo desde un montón de tempo en Gran Bretaña, que é o Arts and Business, pero que en España non se ten intentado até onde eu sei. Bueno, algunhas fotos do que foi aquelo. O segundo proxecto sería o curso de experto universitario en xestión cultural que organizamos, que leva funcionando desde outubro de 2014 na Universidade de Santiago. A entidade de acollida foi a Facultade de Económicas.
responder un pouco a esta anomalía de que en toda Galicia non tuvésemos un programa superior de xestión cultural e que impulsamos isto basicamente fomos Sergio Lago e Isabel Neira, que é a directora do curso como profesora de Económicas e eu mesmo. Non? E pretendíamos ofrecer un programa de formación que estuvese adaptado a este cambio de modelo no espacio cultural europeo, capacitando ao noso alumnado nesas novas destrezas e novos coñecementos que pensamos que o contexto require. Bueno, algunhas fotos un pouco do que está a ser o curso, ainda non rematou. Só decir do curso, bueno, que completamos as prazas, afortunadamente, as valoracións dos alumnos parece que son boas, penso que hai algunha alumna por aí ao fondo, penso que son boas e é un proxecto feito a risco empresarial sin ninguna axuda pública. A pesar de que o intentamos, non conseguimos ninguna clase de axuda pública. E o terceiro proxecto sería un estudio, un informe, Cooperativismo e Cultura, unha alianza necesaria, se chama, foi financiado pola Dirección Xeral de Traballo e Economía Social da Xunta, se acaba de publicar agora recentemente. Queríamos ver no campo do emprendemento cultural que potencial podería ter o cooperativismo e a economía social para isto, para fomentar a creación de empresas nestes eidos, no eido cultural e creativo. Seguimos. Ben, neste estudio o que recollimos un pouco foron as mellores prácticas internacionais en cooperativas culturais, as iniciativas públicas ou privadas de promoción do cooperativismo en cultura e experiencias de colaboración comercial entre cooperativas e artistas. Debo decir, sin falsa modestia, digamos que é o primeiro estudio sobre esta temática que se produce na península e na región iberoamericana. É dicir, bueno, pues, polo menos no Google non aparece nada publicado en portugués nin en español ao respecto. Témolo pendurado en galego, o están descargando desde Centroamérica, desde o Brasil, desde Chile, Argentina, etcétera, etcétera, en galego, estamos intentando que se traduza a castelán e a portugués, digamos, porque creemos que é unha experiencia, é un análise interesante que pode ter, que en fin, esos lugares non lo están demandando e que os galegos somos pioneiros, digamos, nesta cuestión. Bueno, non sei se me dá tempo a unha conclusión final. Conclusión final. Conclusión final. Pero breve. Sí, sí. No, brevísimo. Non vou mencionar, iba a falar sobre a Estrategia Europa 2020, pero me parece que Teresa o fixo suficientemente, o sea, dixo basicamente o que eu iba a decir, solo vin que na Estrategia 2020 houvese unha alusión á cultura, que era pola digitalización do patrimonio cultural europeo, e nada máis. Sí, en las estrategias de desarrollo regional, pero se supone que va a ser revista la estrategia, o sea, uh-huh. Habría que marcar posición. Ajá. Perfecto. Perfecto, pero ti estás aí no proceso e manexas información fresca e non tal. Bueno, digamos, para recapitular, resumir, digamos, eu creo que estamos asistindo a un convulso cambio de escenario, que a crise bateu duramente no sector cultural, que agora é máis feble e máis precario. Penso que precisamos do concurso de todos, de artistas, de públicos, de empresa, de tecido asociativo, das administracións públicas, etcétera, se queremos camiñar cara ese novo modelo cultural e que se xa viable e sustentable. Para min, a clave, os verbos que temos que conxugar son diagnosticar, hai que diagnosticar, hai que participar e hai que planificar. Para min, son os verbos a conxugar. E eu penso que, evidentemente, todos somos responsables, non vale con proxectar a culpas, digamos, só sobre a administración pública, pero, obviamente, non somos responsables na mesma proporción. Eu creo que deben ser as administracións que todavía siguen sendo os axentes centrais do sistema cultural que lidere este proceso de mudanza, que facilite o tránsito cara a ese novo modelo. E a verdade é que agora mesmo dame a impresión de que están despistadas, desorientadas, y mudas. Y con esto rematé.